Os sectores máis tradicionais súmanse ás novas tecnoloxías. Dende o 2018, as confrarías de Cambados e Vilanova puxeron en práctica unha plataforma tecnolóxica chamada Xesmar, un proxecto creado por Pablo Dorgambide e que naceu ante a necesidade dos pósitos de organizar o traballo das mariscadoras. E nos permite planificar as actividades que se fan no marisqueo. No caso do marisqueo a pé, sobre todo o que planificamos son as actividades de limpiezas, traslados e vigilancias de verano. E no caso do marisqueo a flote, o que facemos é controlamos as capturas no punto de control no mar. A plataforma complementase cunha aplicación nos teléfonos móviles das mariscadoras. Mediante esta app, as traballadoras reciben información tan importante como os horarios de saídas ao mar, os traslados ou as vendas de cada día. Unha aplicación que cada persona pode consultar no seu propio teléfono móvil, está personalizada, e esa persona aí recibe as convocatorias aos traballos e pode levar control das asistencias que tuvo as actividades as que foi convocado previamente. Esta aplicación permitiu mellorar as tarefas das traballadoras do mar. Home, sí que notamos a diferencia porque é moito máis ágil, non temos tanto rollo de ter que levar un papel e ter que firmar, porque se chove é moi complicado. Temos que andar con papeles todos os días, así coa aplicación o único que tens que facer é pasar unha tarjeta, cada vez que faz un traballo, pasas a tarjeta, esa che queda registrado no teu móvil e máis na aplicación da cofradía, o sea, queda directamente xa gestionado. As melloras que esta plataforma aportou ao sector están sendo recoñecidas na comunidade e no país. O pasado mércores, as confrarías de Cambados e Vilanova foron galardoadas co segundo premio á excelencia e innovación na actividade pesqueira e acuícola no marco da 10ª edición dos premios á innovación para mulleres rurais. Que nos gustou moito que nos recoñeceran no Ministerio de Agricultura e Pesca, que nos recoñeceran o traballo que estamos facendo e a innovación que fixemos na cofradía. Ambas confrarías mostran a súa satisfacción polas vantaxes que ofrece esta aplicación. Aseguran que seguirán apostando por mellorar o seu sector.